Que aportamos dende Cogami á sociedade? Poñamos, por exemplo, o caso de Carmela. Ela traballa nun dos nosos centros especiais de emprego. Ademais do seu salario, gaña autonomía e independencia, beneficiándose non só ela, senón tamén a súa familia, a administración pública, optimizando recursos, ou o tecido empresarial, ao contar cunha profesional cualificada. Todo iso ten un valor no seu conxunto. Mais como podemos calcular ese valor? Comecemos sumando todo aquilo que ten un prezo. O valor xerado a clientes e persoas usuarias e tamén todo o que pagamos. O que nos dá un resultado de máis de 68 millóns de euros. Pero, que pasa con todo o que resulta invisible para a contabilidade tradicional? A resposta atopámola na contabilidade social, que nos permite coñecer o valor en euros deses intanxibles. Para facer o cálculo, primeiro identificamos con quen nos relacionamos, é dicir, os nosos grupos de interese. E preguntámoslles de que modo lles aportamos valor. Para, finalmente, aplicar unha rigorosa metodoloxía desenvolvida por prestixiosas institucións. Deste xeito, obtemos un valor social percibido de máis de 7 millóns de euros, que sumando ao valor de mercado, danos un valor social de máis de 76 millóns de euros. Isto permítenos coñecer que por cada euro que recibimos da administración, xeramos uns 8 euros. Así, o valor que aportamos dende Cogami á sociedade é máis que a nosa conta de resultados. Ten un efecto multiplicador que contribúe ao desenvolvemento social, xerando riqueza na nosa contorna, no cumprimento da nosa misión, a plena inclusión das persoas con discapacidade. Valor social Cogami. Un efecto multiplicador.